Imos coa información deportiva, o Portus Apostoli quedouse a 29 segundos de firmar unha meritora vitoria ante el Pozo Murcia. Os locais empataron nos últimos segundos o encontro que rematou 5 a 5. A primeira división de fútbol sala continúa co seu espectáculo e o Noia Portus Apostoli que as portas de sumar un gran triunfo na pista dun histórico como é o El Pozo Murcia. Os noieses estiveron ata en tres ocasións por detrás no marcador, chegando a poñerse por diante nos últimos compases, pero un tanto local a falta de 29 segundos igualou o electrónico a 5. Felicitar a nuestro equipo porque nos vamos, principalmente ellos se van insatisfechos, se van con la sensación de haber perdido dos puntos. en casa de un histórico, en casa de un grande, lo cual quiere decir que es un equipo con carácter y con personalidad. Y eso quiere decir que vamos a poder crecer, ¿no? que vamos a crecer mucho y que vamos a ir a todas las canchas como hemos venido aquí, ¿no? Con intención de unas defensas presionantes, con intención de robo, nos vamos con la sensación de haber perdido esos dos puntos, lo cual lo cual por una parte me alegra y por otra parte me disgusta, claro, porque no los hemos podido conseguir, pero esa sensación es para seguir creciendo y por lo tanto felicitar a, a mi equipo. El pozo dominou o encontro dendo de a subiu inicial, poñendo a prova a Enrique en varias ocasións. No minuto 14 os murcianos puxéronse por diante, sen embargo, Nico Rosa sorprendeu o meta local cun disparo lonxano para poñer o 1 a 1 no da Zaxete. Resultado co que se chegou o descanso. Xano no 28, Gadeia puxo por diante de novo al Pozo Murcia cun gran lanzamento de falta, tanto o que respondeu o Noia con celeridade no minuto 30. Os locais tomaron de novo a dianteira no 31 cun cu novo tanto de Gadella, pero Yuc apareceu no 33 para meter o P e igualar de novo o choque. Os noieses creceronse e a falta de 3 minutos para o final, Pirata remontaba en o encontro co 3 a 4, da que daquel pozo puxo de novo as tabuas no 38. Pirata apareceu novamente para colocar o 4 a 5 que parecía definitivo, pero a falta de 29 segundos, Tafi bateu a meta branca para igualar o choque partido no que o Noia amosou o seu potencial. Somos un equipo competitivo, pero ahora estamos sumando ese carácter y esa personalidad. Es la primera, hoy es la primera convocatoria en la que estamos los 12, o sea, los 14, perdón, del primer equipo. Si bien Atos no ha podido participar, y habéis visto que fuera somos muy competitivos. Y es verdad que en casa nos puede el cariño, el cariño que nos da el día a día a la gente, nos puede el cariño de la afición. Están nuestros familiares y siempre cuando vamos por detrás queremos remontar. Por lo tanto, es un poquito temas de ansiedad, de precipitación, que lo vamos a ir controlando. ¿eh? Ya lo controlamos el otro día también en casa y a partir de ahora tenemos que seguir creciendo, no solamente fuera, sino también en casa. O Noelia Portos apostou litera esta semana para preparar o seu duelo ante o Jaén Fútbol Sala. Trátase dun duelo directo xa que os noelleses son un décimos ou contar con oito puntos, mentre que os andaluces son dúa décimos con sede. O choque vivirase o sábado no Agustín Mourís a sete da tarde.